Aquelino debía de ser do ano 40, aproximadamente, porque non naceu aquí. El veu traballar aquí, e veu da parte de Arzú ou de por alá era, e botou aquí uns anicos, traballando. El veu cunhas cuadrillas que plantaban, había moita plantación dos eucaliptos, aí na Fraga da Marquesa, que xa daquela empezaron a plantar eucalipto. Cortando madeira, plantando eucaliptos por toda a comarca, de Cabañas, a Capela, Naraío, San Saturnino, Moeche, a Barqueira, todo el... E máis a parte andaba tocando na gaita. Se pedíase calquer cousa, el ofrecíase para axudarche ou o que fora. Non tiña dúbida. Era un home ameno. A gaita, tocar en roldas, tocar en festas, o utilizaba como un ingreso maior, é dicir, el era unha persoa que tiña o oficio moi metido dentro, no sentido de que intentaba ser o máis profesional posible para poder ser contratado o maior número de veces posible e así poder ter uns ingresos extra para a familia. Aquele era un rapaz, era novico daquela, tería 16 ou 17 ou 18 anos, non me acordo ben como era, pero el quería empezar a tocar e quería ser famoso. Daquela casi todas as romerías traían os gaiteiros, que era a cousa que máis mérito tiña. Había o Biscordel, había o San Roque, que íbamos de merenda. Temos que pensar que os gaiteiros naquela época non tocaban cunha mera finalidade de recuperar a tradición galega como facemos hoxe en día, non? Senón que a finalidade deles real era de facer festa, de facer que a xente o pasara ben. Eu acórdome desde pequeniña ir de merenda a todas as festas, a Biscordel, aos Remedios, a Santa Mariña, que era aquí mismo. A Santa Mariña era sempre o 18 de julio. Era despois do patrón daqui, e agardábamos a empanada que nos sobraba, máis a mala carne asada para ir de merenda. Non íbamos como ahora, íbamos cunha mantiña ao suelo, miña mãe levaba un mantel, mas unha cesta moi bonita na cabeza, e íbamos a pé, por aló arriba, e meu pai levaba un garrafón de viño para tomar aló, e aló facíamos festa todo o día. No mundo da música había unha seria competencia na comarca, é dicir, podemos destacar dende os Veigas de Ferrol, pasando por Aires da Terra, aí ao mando de Prieto, de Manuel Prieto, era, por así decirlo, o xerente, non? Moitas das contratacións que tiña Aquilino ou que tiña Aires da Terra eran por Manuel Prieto, é dicir, Manuel Prieto ao final era unha referencia para as contratacións. Viñan orquestas, pero tamén viñan un grupo de gaiteiros que había aquí pola zona tamén, que xa empezaban a tocar. Eles tamén, nos descansos duns, tocaban os gaiteiros, moi ben. E despois íbamos aos bailes que había. A mellor ibas a un baile que era un acordeón. Non lle chamaban baile, chamaban unha rolda. Non podemos olvidarnos da importancia de Dionisio, un acordeonista de Narón, no que é a tocar en roldas, tocar en sabiñadas, tocar en festas máis pequeniñas, e tivo tamén unha importancia moi destacada como músico solista nestas comarcas. Mas dáballe así ao pé, tocaba daquela maneira, para aqueles tempos tocaba ben, porque os demais tampouco non entendíamos moito. Todo era doido, non era música moi clasificada. Nun baile que fixeran aí en Pantaleón, no Pico, el fora e vamos, que sí, a xente era, daquela era o que había, tampouco non había acordeonistas, había gaiteiros. Aquí tiñamos unha rolda que se chamaba Pantaleón, e íbamos ali a rolda as rapazas e os rapaces os domingos pola tarde, e tamén tocou unha vez ali tamén tocou unha vez para que bailáramos, pero non nos gustou, porque estábamos acostumbradas
a outro tipo de música. Non había tanta gaita como hai agora. Daquela poucos tocaban a gaita. E os que tocaban, ás veces ainda tiñan que tocar a escondidas. Que era como se fora unha vergonza. El tocaba, lóxicamente, tocaba muiñeiras por o que é a tradición e a transmisión de outros gaiteiros anteriores a él, pero eu que lle tiña escoitado os meus avós, por exemplo, era que as cancións de moda que tiña, que Aquilino era los besos que tú me das, Aquilino tamén tocaba O gato baión, Aquilino tamén tocaba Ten unha vaca lechera, é dicir, Aquilino intentaba tocar as cancións que iban facer que fora máis contratado polas festas das aldeas. Nas follas do maínzo, nas fías que fiaban alá, entonces aí había xuntanzas, mas despois polas casas tamén se iba moceando, claro. Que non era como agora, que, claro, era moi diferente agora. Pero se pasaba moi ben, Sí. Millor, eu penso que se pasaba mellor daquela que agora a juventud, moito mellor. Sí, había máis unión, máis... Porque agora cada un anda por aquí e por ali. Sí, teñen os seus amigos, pero non é como a nosotros, non, que va. Nosotros seríamos unha pandilla de aquí, de mismo 10, que 15, que 20, todos xuntos, e volvíamos outra vez todos xuntos. Sí, uns de miña maneira, outros de outra maneira, pero viñamos todos xuntos outra vez. Había máis cantareiras e pandareteiras. Daquela nas fías, cando se xuntaban a xente para preparala lá no inverno, para facer a roupa, que se facían calcetís e chaquetas e cousas desas de lá. Daquela sí que se xuntaban as mulleres, todas. Aquí nesta casa tamén houve fiadeiras, e iban coas máquinas de fiar, hoxe aquí, mañá ali e pasado no outro lado. E daquela sí que se cantaba e se bailaba e facían festa, mas ben. E viñan tamén os rapaces para mocear coas rapazas. Non lle gustaba mocear ca rapacería, Era un home moi... como dicirche... apartado... e non deixou ningún raíz aquí na lei, o sea, non deixou ningunha rapaza así que el lle gustara, pero en cambio marchouse nos anos 60 pa Alemanha, emigrando, e nunca volveu. Contáronme de que tiña unha filla alá, ainda que eu non conozco nin non sei nada dela. A ver se ela se anima a volver por aquí para saber algo do pai, por onde andaba, ou que é o que facía, que amistades lle quedaron, algo. Cando veu para aquí, uns anos foi moi boa, pero despois últimamente non sei que é o que lle pasaba, que deixouse quedar moito, e entonces ele colleu e marchouse para a Alemania, que ele aquí non se encontraba nada ben, non sei que lle pasou, non che podo dicir. Son fotografías
festas, en procesións e tal. Hai algunha fotografía posiblemente de algún gaiteiro, de gaiteiros anónimos. Os gaiteiros antiguamente nas festas pois era o máis básico, non, dunha festa. Os que actuaban nos palcos eran as orquestas. Entón os gaiteiros, hai moi poucas fotos de gaiteiros. Hai algunha foto por aí en algunha casa de algún gaiteiro que poidera ser os gaiteiros anónimos, pero que se saiba dese gaiteiro en concreto, pois non. Poucos fotógrafos había. Non sei se hai un cuadro del que o fixera un aprendiz de Bazán, que daquela xa era a xente máis preparada en Bazán, e creo que lle fixera un cuadro, pero fotos non había. Nas aldeas escaseaban as máquinas de retratar. Sabemos que tiña unha filla emigrada, unha filla en Hannover, en Alemania. O pouco que sabemos diso, non? É dicir, o retrato, gárdase o retrato, bueno, é un documento gráfico pois importante, non? O retrato agora mesmo forma parte do patrimonio concello, é unha satisfacción contar con un gaiteiro, con un retrato dun gaiteiro daquela época, non hai moitos, entón para o concello é unha satisfacción contar dentro do seu patrimonio pois con un retrato desas características, que ten artísticamente pois tamén un cuadro interesante. Unha casa que estaban restaurando, limpelas, que estaba en ruínas, pois apareceu ali este retrato que estaba moi deteriorado, estaba prácticamente irrecoñecible, a personaxe que se vía aí. Trouxéronlo para o concello porque sospeitaban, os que o atoparon, a xente que o veu, que podía ser aquel gaiteiro que tiñan os recordos del, non? Aquel gaiteiro, aquel aquilino que tocaba a gaita nas festas, que tan bons recordos tiñan. Trouxéronlo aquí ao concello. Atopamos unha persoa que se dedica profesionalmente, hai uns 5 anos, atopamos unha persona que se dedica a restaurar cuadros, e bueno, este é o resultado daquel cuadro que estaba totalmente irrecoñecible. Despois de ver o resultado, pois a xente sí que recoñece, lle pon cara a aquel gaiteiro, non? Sí que é o gaiteiro aquel do que falaba, non? De Aquilino, non? Festival do Río Castro, que aquí xa che digo, ven uns conjuntos aquí de música folk, pero moi ben. Moita xente, moitas merendadas, moitas tendas de campaña. Ali armas de camiño, a trouleada. Todos os anos, está ahora todos os anos. A ver os que quedan, moitos non. O Festival do Río Castro, si, moi ben, moi ben. Acude moita xente, ten moita cousa que, bueno, ven moitas merendas, a xente de por aquí, ven de fora tamén, evidentemente. Depois pola tarde hai moito xogo. Manolo Varela, sen dúbida, é a alma mater do Festival de Naraío. Sen a súa labora, pois non existiría hoxe en día o Festival de Naraío, pero tuvo un apoio incondicional de Santiago Caneiro. A figura de Santiago Caneiro foi unha figura fundamental no nacimento do Festival de Naraío, fundamental polo seu amplio coñecemento etnográfico e polos seus contactos. Vai dedicado a todos eses músicos, a todos eses aquilinos anónimos que houbo polo país adiante e que deixaron un patrimonio pois inmenso, que hai que cuidar, non? Nun festival deste está recuperando moito ese patrimonio musical, ese patrimonio inmaterial que temos e que gracias a xente como ese gaiteiro pois o temos, pasou ás nosas xeneracións, non? Vamos a comenzar con
un repaseño así por cousas que se facían dos gaiteiros e ainda se fan, cousas dos gaiteiros e de general da tradición de todos estes puebliños que, sin darnos conta, pouco a pouco se van indo, pouco a pouco, os artistas populares. Os artistas populares que non teñen nome, son anónimos. Durante anos e anos nos cancioneiros foronse deixando digamos a persona que recopilaba ou a entidade que recopilaba todas esas cantigas. Sin embargo, as xentes do povo pasaron o anonimato totalmente e eran artistas tan bons como os que hoxe pisan os escenarios e que triunfan e venden tremenda cantidade de discos ou traballos ao seu nivel. En honor a todos estes artistas tradicionales, anónimos, todos eles, nós iremos nomeando aquelas personas as cales tocaron para que nós pudésemos aprender esas pezas.